benvido ao noso centro e moitas grazas por poder sacar un tempo da súa vida para poder entendernos. Teníamos moitas ganas de estar con vostede. Encantado. O federalismo como modelo territorial ten unha longa tradición en España. A Primeira República xa era federal. A cando se remonta ao federalismo? O federalismo é un invento dos norteamericanos. Os norteamericanos realmente non querían diseñar un modelo federal, querían ter unha democracia mellor. Como sabedes, os Estados Unidos se constituyen en sentido moderno por a xente que abandonaba Europa, perseguida por motivos religiosos, por fame, por prostitución, etc. Eran os marxinados de Europa que ninguén quería, sobre todo polas súas ideas que eran distintas. Pois o que pasou foi que tiveron que irse a outro lugar e foronse a América. E eles querían facer unha democracia onde non houbera un rei e onde o poder realmente estivera controlado. E construindo esa democracia inventan o federalismo. Porque eles o que fan é engadir a teoría tradicional de poderes, poder legislativo, poder executivo, poder judicial, outra división máis de poder, que é os niveles de poder sobre o territorio. De tal xeito que o cidadán poda controlar o goberno máis próximo, que son os concellos, un segundo nivel de goberno, que son os estados membros da federación, e un último nivel de goberno, que é a federación. Isto supón que en Estados Unidos non hai propiamente ningún soberano, que é unha das obsesións que temos en España, da soberanía, a nación. Para eles esa idea non existe, porque o único soberano realmente é cada cidadán co seu voto, o día que o expresa nas urnas. Entón, o día que o expresa nas urnas, vota o réxime local, o seu goberno local, vota ao seu estado membro, vota a federación, e cando quere dar máis poder á federación, vota a partidos que defenden que a federación teña máis poder. Cando lle quere dar máis poder aos estados membros, é dicir, ter máis autonomía, digamos aquí, vota a partidos, pero que decide como repartir o poder permanentemente é o cidadán co seu voto. Debido a esa estrategia democrática, aparece o federalismo. En España intentamos, efectivamente, na Primeira República, tamén na Segunda, ter unha estructura máis ou menos federal. Por qué? Porque España é dos poucos países do mundo, das poucas democracias do mundo, probablemente con Canadá, con Reino Unido, con Bélxica, somos un club moi pequeno, e poucos máis, donde, sendo un solo Estado, hai distintas identidades nacionales que viven dentro. E, por tanto, como hai distintas identidades culturales, a xente, cando vive en democracia, non é feliz somente sendo libre e igual, que é un discurso habitual, non? Unha democracia, a xente, unha boa vida democrática é aquela non que un pode ser libre e pode ser igual aos demais. Entón, con isto xa o cumprimos. Pois ben, nestes estados onde hai comunidades identitarias distintas, non abonda con iso. É necesario ser libre, ser igual, pero ademais é necesario que che reconozcan na túa diferencia, na túa lingua, na túa cultura distinta, na túa forma de ser distinto. Donde se produce isto, o sistema federal é imprescindible, porque é o único que permite establecer dentro dun único estado espazos para os que son diferentes, espazos comuns e espazos para a diferencia. Por iso España, na Primeira República, intenta ser federal. Que nos ocurre aos españoles? Pois que nós temos unha formación continental, política, continental, de influencia francesa, do liberalismo, basicamente. E o liberalismo é unha doctrina que nos di que as persoas no espazo público teñen que ser iguales, formalmente iguales, que a diferencia queda de portas da casa para dentro. E o problema é que a xente non quere ser distinta só de portas da casa para dentro, senón que o que é galego non pode ser de repente galego de portas da casa para dentro e falar galego, e cando chega ao espacio público ter que falar a lingua oficial única do Estado. Pero este é o sistema tradicional do liberalismo, do pensamento religioso, sobre todo, é unha cousa moi fácil de ver, non? A religión para os protestantes, o espazo da miña casa, o meu castelo, que din os ingleses, a liberdade de ser plural e de portas para dentro. Fora hai como un estándar único. Hai un exemplo que é moi torpe, pero mellor para vos o entendedes moi ben. Que isto de non se pode sumar peras e manzán, non? Que se pon sempre. Pois, bueno, dentro de cada casa un pode ser pera ou pode ser manzán. Fora é unha fruta. Tratanche como fruta, polo tanto é igual que sexas pera, sexas manzán ou sexas melón. No espacio público eres fruta. E iso se perde. Bueno, pois España tiene ese problema. E daí o intento da Primeira República e despois da Segunda. Que nos pasou a nós? Que nunca unha federación é varios estados que deciden unirse para facer un máis forte. Por eso o federalismo sempre é unionista, non é separatista.
Pero en España non sabíamos quenes estaban debaixo. Non sabíamos quenes eran os estados que estaban debaixo que se tiñan que unir para facer España. Ese é o gran problema. Sabíamos que estaba Cataluña, sabíamos que estaba o País Vasco, sobre todo estamos falando da Primeira República, ali presente, Navarra con algunha singularidade e Galicia. Pero non sabíamos que máis estaba en baixo. E o resto que era todo España, non era todo España, entón inventouse unha cousa que se chama o principio dispositivo, que é que como non sabemos quenes están en baixo, pois vamos a deixar que primeiro quen queira estar en baixo que apareza, e unha vez que sabemos quenes somos de en baixo, que xa pechamos o modelo. Entón empezamos a facer a casa do federalismo ao revés. Primeiro facemos a Constitución e a unidade, empezamos polo tellado, que non se pode tocar, e despois facemos un hueco as habitacións para cada un dos espazos. Todo o contrario ao federalismo. O federalismo primeiro construye a parte de abaixo os espazos e o resultado primeiro é a unión e despois é a unidade. Nós non, primeiro é a unidade e despois facemos espacios aos que non son iguales. Ese problema é o que leva ao fracaso absoluto da Primeira República, o que leva ao fracaso absoluto da Segunda República e o que leva aos problemas que ten a Constitución da actual vigente en España do ano 78. Porque o federalismo vai da baixo arriba, non da arriba a baixo. Os españoles nos empeñamos en decir que España é unha única, que é certo, pero que esa construcción de España como unha única é previa á realidade do Estado autonómico. Hoxe temos 17 comunidades autónomas, pero cando se escribiu a Constitución ningún dos caprichos sabía cantas iba a haber. Sabedes vos máis que eles. Ese é o problema. Como se engarza no modelo federal español a Confederación Ibérica proposto por Castelao? É que unha confederación é algo moi distinto dunha federación en termos teóricos. De feito non existiu nunca ninguna, salvo en dereito internacional. Ni sequera Suiza é unha confederación, e se chamar a Confederación Helvética, realmente é unha federación. A diferencia, e que parece moi técnica, é a seguinte: nunha confederación, os países confederados, os estados confederados, o dereito da confederación non se aplica dentro de cada un dos estados confederados. É dicir, cada estado ten o seu propio dereito e chega a acordos cos outros estados, que son tratados internacionales realmente. Pero eses tratados internacionales eu os cumplo si quero, pero a confederación non fai dereito para min. Sin embargo, nun estado federal a federación fai normas que se aplican a todos, como fai hoxe o Estado normas que se aplican nas comunidades autónomas. Hasta Europa se parece máis a unha federación, porque os reglamentos europeos, unha vez aprobados, aplícanse en todos os Estados membros. Sin embargo, nunha confederación non. Cada vez que se quera aprobar algo, teñen que poñerse todos de acordo, como se fixeran un tratado internacional. A Confederación Ibérica de Castelao era non falar de federación porque Portugal é un Estado que non está dentro, digamos, do deseño posible de España, porque é un Estado independente, entón o que quería facer era unha alianza forte entre dous Estados. Pero, no fondo, o que quería era unha federación ibérica. E, de xeito, o seu pensamento non é moi distinto o de Cambó, os dos nacionalismos e federalistas cataláns, que nun momento dado, como sabedes, antes de empezarse a Constitución do ano 31, a 3 días de proclamarse a República, foi un mércores, lembro, ele declara a Cataluña independiente dentro da Federación Ibérica. Dentro da Federación, non da Confederación. O pensamento de Castelao era moi parecido. Fagamos unha federación de todos os povos da Península Ibérica, pero realmente unha federación como un poder central que faga leis que se apliquen en Portugal, en Cataluña, en Galicia, e despois que cada un destes lugares teña a súa vez o seu propio parlamento e as súas propias leis. En que se basea o modelo federal do territorio? Pois o modelo federal non é máis que un sistema no que a división do poder se produce tamén dende a perspectiva horizontal ou territorial. Por tanto, a cada nivel de goberno se lle adxudican unhas competencias e cada nivel de goberno é responsable das competencias que ten. Isto é moi importante, porque o Estado autonómico, precisamente por ser unha cousa rara, os cidadáns non saben quen fai que. Cando un se pregunta quen é o responsable da educación, pois claro, como hai un ministro de educación tamén en Madrid, hai un conselleiro de educación, incluso pode haber competencias de educación e as hai nos concellos, pois ao final, cando as cousas non van ben, todos os políticos son iguales. O cidadano non é quen de diferenciar con claridade, cando el vota, quen responde de quen.
embargantes nun Estado federal, por eso decía que en Estados Unidos isto nace vinculado á idea de democracia, máis que de territorio, o importante é que eu con meu voto asigno competencias, pero asigno responsabilidades. De xeito tal que eu estou acostumado a poder votar ao partido A no Concello, porque non me gusta o que fixo B, que é o que está gobernando. Podo votar a un partido completamente distinto a nivel autonómico, porque está xestionando ben as competencias que tengo, a mí me parece, como votante, que sea distinto a súa vez do partido que está gobernando no Estado. Isto en España é impensable. Normalmente se goberna porque hai dous grandes partidos, xa veremos ahora o que ocorre, e entón a xente vota en función da camiseta do partido, non das competencias que ten cada nivel de goberno. E entón, o único que lle importa é se está o PP, se está o PSOE, se está o Bloque, pero non pensa en a educación depende basicamente da Xunta de Galicia, a sanidade depende basicamente da Xunta de Galicia, ou fai ben ou fai mal. Non, ese non é a clave de razonamento. Pois ben, o pensamento federal, a cultura federal é o que aporta esa variable de entender as cousas en función de quen responde de que. Por iso a xente nova con razón pide en política máis transparencia, porque non sabe quen fai que. Por qué? Porque a lei de educación a fai o señor Ver, pero despois a ten que executar a Comunidade Autónoma de Galicia. Se a Comunidade Autónoma de Galicia fose dun color distinto político da lei que fai a Federación, entón se resistiría, porque non lle gusta. Iba a executar unha lei que non lle convence. Iba a haber unha tensión constante. Bueno, estes son os grandes problemas do Estado autonómico. Nos Estados federales isto non pasa porque cada un sabe de que responde. Nin tampouco hai agravios comparativos que son moi típicos entre todos nós, non? Nós estamos así, non temos un ordenador en cada clase. Mira, os extremeños teñen un sistema educativo onde cada alumno ten un ordenador gratuito. Isto é unha discriminación, non? Non é unha discriminación, isto é que alguén está xestionando mellor a competencia de educación e os recursos en Extremadura que aquí. Non sei se me estou a explicar. E o que hai que facer non é mirar para o espello de Extremadura, é dicirle ao teu gobernante, sexa do color político que sexa, por que non faz o mesmo que están facendo ali? Isto que supón, que é típico do federalismo, que en cada lugar hai capacidade de innovar políticas distintas, que a igualdade non é todos somos iguales dentro de España, a igualdade é todos somos iguales en algunhas cousas, noutras non, e cada un ten dereito a probar a facer as cousas distintas. Por que entonces un país como Estados Unidos, co paso do tempo, que era tan distinto, cada vez é máis igual? Que é a gran pregunta, é dicir, os norteamericanos no seu origen, cando fan a súa constitución, cando inventan o federalismo, primeiro son californianos, ou son de Oregón, ou son de Wisconsin, ou son de Nova York, das colonias do... E moi leixanamente teñen a mentalidade de pertenecer a América do Norte, porque América do Norte casi non existe. Hoxe, sin embargo, se lle pregunta, se non pasou tanto tempo, a calquer cidadán dos Estados Unidos que é primeiro, dixe, primeiro son norteamericanos, e despois son de California. O sea, cambiaron o tal. Por que se produce isto? Porque como cada Estado foi facendo as políticas que quixo libremente, ao final, a xente non é parva e decántase polas mellores prácticas. Pero non porque ninguén o impoña, porque ve os resultados. E entón, cada un se vai sumando ao que considera que está dando o mellor resultado mirándose no outro. É dicir, se Andalucía contrata os medicamentos, cousa que fai de maneira distinta, e con isto ao longo do tempo eu vexo que está forrando cartos, eu vou a facer o mesmo. Non porque me manda alguén, non porque quera ser igual a Andalucía, non porque me impoña o goberno de España, non, porque estou vendo que dá resultados. E esa é a mellor forma de cohesionar, de xenerar unidade, sin imposicións legais. E este é o problema que temos en España. Ese é o que persigue o federalismo, que a capacidade de innovación de sistemas diversos permite a sociedade ir decantándose polas opcións mellores, pero experimentando. E experimentar supón que uns acerten e que outros se equivoquen. É error, prueba, error, hasta dar con solucións posibles. Dime, perdonade. Non pasa nada. Nacionalismos e federalismos asumen e defenden as diferenzas identitarias de distintos territorios en España. En que se diferencia? Moitísimo. O federalismo é prácticamente incompatible co federalismo, co nacionalismo. O nacionalismo é unha ideoloxía excluinte, é dicir, de dinámica amigo-enemigo. Estás comigo ou estás contra mí. Sempre, cada persona só pode ter unha identidade dominante. E, polo tanto, se ti tes a identidade dominante A, estás con A. Se tes a identidade dominante B, estás con B. No que non entendo os nacionalismos tradicionais é que unha persona pode ter identidades diversas. E este é o gran problema dos nacionalismos.
sea no caso español o mayoritario, que digamos é o nacionalismo chamado español, o mayoritario, os que creen que existe, claro que España é unha nación, ainda que algúns o neguen, históricamente, sociolóxicamente, culturalmente, e despois hai nacionalismos minoritarios, por chamarlos de algún modo, periféricos, que tamén teñen os seus argumentos. O problema é cando esos nacionalismos se moven en clave do século XIX, é dicir, son excluintes, ou estás conmigo ou estás contra mí. O federalismo de embargantes permite a cada un elexir e organizar a través do seu voto as súas preferencias e as súas identidades. É dicir, non che exige que sexas ou galego ou español, senón que che permite ser á vez as dúas cousas. Ser galego cando queres ser galego, ser español cando queres ser español, ser europeo cando queres ser europeo. E isto como se arranxa? Co voto. Non é un problema de confrontación nos espazos sociais, nin públicos. É como se, exagerando un pouco co exemplo, pero mellor vos vale, unha persona é do Celta e do Barcelona, que hai moitos, ou do Deportivo e do Madrid. Isto non pode ser, si, eu son dos dous. Eu só teño un problema un día ao ano, que é o día que xogue, se está na mesma liga, o Madrid e o Depor. E ese día non vou ao fútbol, o resto do ano enténdome perfectamente. E ademais gústame ter as dúas cousas. Non me obrigue vostede a ser de unha e a ser de outra. Pois ben, nas sociedades actuales, onde hai unha multiculturalidade moi grande, unha cosmoloxía das ideas, onde nunha cidade como Barcelona, por poner un exemplo, onde hai un nacionalismo forte como é o catalán, en Barcelona falas o día 200 e pico de linguas, na cidade de Barcelona. Donde este é un universo tan grande, a xente ten que poder administrar libremente a súa identidade. E, por tanto, cando estás en Galicia, claro que eu son máis galego que ninguén, porque nestes conxunto de intereses quero defender. Cando teño que defender a miña cultura, a miña lingua, elementos vinculados á miña paisaxe, elementos vinculados á miña economía, ao meu dereito, porque temos dereito noso, a meu tal, eu son máis galego que nadie. Cando teño que defender, polo contrario, outros intereses frente a Francia, son español. E non pasa absolutamente nada, ou son europeo, cando teño que defender outros intereses. O nacionalismo non entende ideolóxicamente ese tipo de estrutura mental. O federalismo sí. Por eso moitos federalistas falan dunha nación de nacións, ou de decir, dunha estrutura máis flexible, de un nacionalismo máis débil, se me permitir esa expresión, que non sea excluinte, donde cada un poda administrar esas diferencias con outro. Hoxe en día, que vantaxe ou repercusións tería aplicar o modelo federal no sistema? Pois eu creo que tería moitísimas ventaxes. O problema que temos en España é que non temos cultura federal. Entonces, aplicar un modelo federal, é dicir, moitos políticos, incluídos compañeiros do Partido Socialista, consideran que para que España sea federal e profesores de Dereito Constitucional, colegas tamén, basta con limpiarlle a fachada ao Senado, cambiar 4 competencias e de repente xa somos un Estado federal. Eso é imposible. Non hai un Estado federal sin partidos federales. Normalmente, onde hai partidos federales, non suele haber moitos partidos nacionalistas, nin dun tipo nin de outro, normalmente, ou tenden a achicarse, non? O caso máis típico é o que está pasando en Canadá. En Canadá, o Partido Quebecois, que é un partido nacionalista, independentista casi, secesionista, despois do referéndum vai perdendo espazo e o que está ganando a batalla políticamente é o Partido Federal. Os federalistas están superando os nacionalismos que quedan en Canadá. Pois en España temos primeiro que cambiar a cultura política para facer unha estrutura federal real. E cambiar a cultura política é iso, é saber que vai haber cousas nas que temos que ser distintos. E que non hai que estar mirándonos para que fan os andaluces, que fan os cataláns, que fan os vascos. Non, preocúpate do que faz ti por ti. E, por lo tanto, temos que ter un sistema de financiación distinto. E a mí non me preocupa que os cataláns teñan un sistema educativo distinto que teñen en Galicia. Preocuparíame se vivira en Cataluña, e entonces estaría preocupado por ver como educan a meu fillo, pero que eu non vivo ali, vivo aquí. Sin embargo, estou convencido que os galegos están máis preocupados. Unha gran parte deles, por si non se explica ben ou non se ensina ben en Cataluña, que si se ensina ben aquí. Bueno, pues empecemos por preocuparnos por si se ensina ben aquí, e despois xa veremos como podemos planificar, que ten que existir, por suposto, un ensino común en toda España. Ese cambio de mentalidade é polo que os federalistas intentamos traballar en distintos foros e explicar que isto non é cambiar a Constitución e cambiar outras cousas, está cambiar a cultura política das persoas. Ve necesario reformar o Senado para que sexa unha verdadeira Cámara de Representación Territorial? Sí, nos programas electorais é unha frase común esta.
e convertiremos o Senado nunha verdadeira Cámara de representación política e territorial. Pois ben, eu hasta en algún mítico teño dito, non o volverei dicir máis na miña vida. Neste libro que tes aí, poño por escrito que o mellor que podemos facer co Senado é sacar. Primeiro, non Cámara de Representación Territorial ni nada. Por qué? Porque a representación territorial tiña sentido nos primeiros modelos de representación política e sobre todo en estados con territorios moi amplos. Estados Unidos, Alemania, que tamén ten un Senado, os estados federales complexos, pero hoxe en día nin o Senado chamado o Bundesrat, que non é un Senado, ni se parece, pero bueno, o equivalente de algún xeito, cumpre esa función, nin o Senado dos Estados Unidos é unha Cámara de Representación Territorial. Por qué? Porque na política actual, no século XXI, todo representante político ten ideoloxía e ten territorio, dito con outras palabras. Eu non conozo a ningún senador que non teña ideoloxía política, que só represente polo territorio. Non coñezo a ningún. De feito, están sentados no Senado os do PP, cos do PP, sexan de Galicia, de Madrid, de Andalucía ou de Canarias. Os de PSOE, cos do PSOE, veñan de onde veñan, os de CIU, sentanse por ideoloxías, non se sentan por territorios. Pero inda que se sentaran por territorios, vos imaginades a todos os diputados galegos, os senadores de Galicia, os do PP, os do Bloque, os do tal, tomando decisións conxuntamente. Verdad que non? Por qué? Porque hoxe todo diputado ten territorio e todo senador ten ideoloxía. Do mesmo xeito que cando eres diputado e estás na oposición e o goberno che di, oye, vou a poñer no presupostos 100 millóns de euros para facer un hospital na tua provincia. Telo que apoiar. E o partido di, non o apoiamos, ti tes un problema. Porque ti, por moito do PSOE que sexas, ou moito do Partido Popular que sexas, ou moito de Izquierda Unida que sexas, como volves a casa dicindo que dixestes que non a 100 millóns para facer un hospital na túa circunscripción? Por lo tanto, a diferencia entre representación política e representación territorial non existe, ou é moi difícil. Se na práctica non existe, por que nos empeñamos en seguir tendo? Eu creo que ten que haber unha cámara, un órgano de coordinación, efectivamente, dos Estados membros dunha federación, para que os Estados membros tamén participen en certas decisións. Pero que ese órgano non ten que ser unha cámara parlamentaria, creo que ten que ser unha especie de consello dos executivos. E vos explico por qué. Porque é máis fácil que dous directores xenerales se poñan de acordo da Xunta e do Estado que non dous diputados nunha cámara parlamentaria, porque nunha cámara parlamentaria falas para o público. As razóns que das son razóns políticas, intentas ganar votos. Sin embargo, os dous directores xenerales, cando están negociando entre sí, intentan arranxar un problema que lles afecta aos dous, que eles coñecen e que intentan solucionar e xestionar. Por lo tanto, penso que o mellor que podemos facer co Senado, máxime desde que estamos na Unión Europea e o 30 e tantos % das leis que hai en España son reglamentos da Unión Europea, é dicir, son transposición de dereito europeo, xa temos, por decirlo así, un Senado que se chama Consejo de Europa, o Consejo Europeo, e despois temos os parlamentos, e deberíamos ter un Parlamento Nacional que aproba as leis da Federación e os parlamentos autonómicos que aproben as súas leis, e canto menos mezclen, mellor. É dicir, hoxe a gran maioría das legislación española, unha cousa, unha parte a fai o Estado e a outra parte a fai a comunidade autónoma. Por iso o cidadano non sabe quen fai que. Eu prefiero que o Estado faga a Federación o que teña que facer, e así, cando lle teña que ir pedir contas, xa pedirei ao Goberno de España, e que a comunidade autónoma faga o que teña que facer, e así lle pido contas á comunidade autónoma. Que isto supón que temos que deslindar o que é de un e de outro, sí, pero esa clareza é fundamental para poder despois ter transparencia no sistema e que os votantes poidan exixir responsabilidades políticas a quen comer. En que variarían as competencias asumidas polo Estado central e polas autonomías dun Estado federal? Claro, varían porque o noso problema en España, como fixemos a casa ao revés, somos os únicos que facemos un intento de descentralización de arriba a baixo, pois entonces non nos preocupamos por definir o centro, senón que a nosa preocupación é definir que lle damos ás comunidades. E isto nos pon enfermos. As comunidades piden, e desde a sensación que temos é non lle podemos dar máis, é dicir, como non vamos da unión
a unidade, senón que partimos da unidade a desgregación. A sensación que tes é que canto máis avanza o Estado das autonomías, máis se desmembrena o Estado. Porque vamos da unidade incuestionable a ir dando espacios de separación. Sin embargo, no federalismo ao revés, ti pastas de que todo está separado e vas xuntando. Cada día que pasa, todo é máis sólido, todo é máis coherente. Sin embargo, no Estado autonómico vai ao revés. Claro, nunha federación o problema non é cales son as competencias, no noso caso das comunidades, senón cales son as competencias da federación, do centro. E esa é a pregunta que mellor tínhamos que facernos tamén en España. É dicir, deixémonos de saber que lle damos ou non lle damos ás comunidades autónomas e preguntémonos que lle damos ao Estado. E algunhas cousas, se facemos este exercicio, estamos moitísimos de acordo. Nacionalistas, non nacionalistas. A defensa, seguro, ninguén a quere. A federación é típico. Prisiones. Podían acoller todas as comunidades autónomas, solamente esa competencia está en Cataluña e xa vedes como lleva, se a poder a devolver, a devolvía. Hai un montón de competencias que podemos ir vendo e que xa quedarían en mans do Estado por pura lógica. Relaciones exteriores, por suposto. Por suposto. E vas sumando competencias. Infraestructuras que superan o ámbito dunha comunidade autónoma. Pois terá que facer a federación. Temos un lío cas aguas, tivemos un problema, recordades, cos trasvase do Segura, co trasvase do Tajo Segura, con problemas de quen son os ríos, de tal. Bueno, pensemos un pouco e vexamos se os grandes ríos teñen que ser competencia da federación ou non. E unha vez clarexado isto, xa sabemos o que temos. O resto todo é das comunidades. Podemos facer a pregunta ao revés. Ese é o que ocorre nos estados federales. Todo é das comunidades autónomas, por dicirlo así, salvo aquelo que se lle dá ao centro. Nós facemos ao revés. Todo é do centro, salvo aquelo que llevamos dando con goteo ás comunidades autónomas. Daí o problema que temos de competencias. Que pensa sobre o denominado problema catalán? Cal cree que sería unha boa solución? En caso de que houbera un referendo, cree que debería votar toda España? Pois son tres preguntas ben interesantes. Primeiro, unha cousa é a cuestión catalana e outra é o problema. Eu non creo que sexa un problema. Eu creo que é unha realidade. Cataluña é unha realidade que está aí e que está cuestionando a historia política de España e que podemos facer dúas cousas, ou entendela ou non entendela. Ou non entendela o que nos leve a situacións sempre críticas. Por lo tanto, si sabemos que para vivir en democracia en España é imprescindible atender o feito diferencial catalán, vasco e galego, non nos empeñemos constantemente en negalo. Senón que fagamos unha constitución onde estén presentes. Para que? Para que estas comunidades que teñen unha identidade de seu poidan sentirse, como decía, ademais de libres e iguales, que lle dá a democracia, non humillados, recoñecidos na súa dignidade cultural diferenciada. Esa é a primeira cuestión. E a primeira pregunta, por lo tanto. Cataluña ten unha forte, e os seus ciudadanos tamén, sentimento de identidade diferenciada. Si queremos que convivan con nós dentro de España, teremos non que facer políticas de asimilación, sino políticas de respeto, o que é diferente. E cada vez que se di que ali o ensino ten que ter máis horas de castelán porque non sei que e tal, se lle está faltando respeto. Cada vez que hai un ministro que di que hai que españolizar Cataluña, se lle está faltando a dignidade, o respeto como personas. Cada vez que plantexamos esos debates en términos de nacionalismo radical, uns e outros, o mesmo fan os nacionalistas catalanes ao revés, o único que está facendo é dañando a dignidade das persoas, primeiro dos que se senten españoles, por un lado, por parte do nacionalismo radical catalán, e ao revés. Por lo tanto, temos que buscar un Estado onde se permita o recoñecemento e un estatuto. E non hemos conseguido, nin no ano, como digo, nin no ano na Primeira República, nin na Constitución do 31, España ten moi pouca experiencia democrática, só levamos na nosa historia 40 anos, non levamos máis de democracia, moi pouquinho. E entonces, nesa pequena experiencia que temos, sempre que podemos ser libres, queremos arreglar o problema territorial, sempre. Entón, esa é a primeira das preguntas. A segunda, remato. Cal creo que sea unha boa solución? Pois agora temos un problema moi gordo xa, porque eles teñen plantexado o tema do referéndum, como no seu día o fixo Escocia e o fixo sobre todo o Quebec, e eu creo que é moi difícil calquer solución de acomodo no futuro con Cataluña
sin que riba da mesa este plantexado o tema do referéndum. Poucos políticos cataláns intentarán arranxar isto con un acordo con España sin previamente ver, non digo que haya que facelo, pero como se arranxa o tema do referéndum de Cataluña, que pode ser pospoñelo, regulalo, en fin, o que sexa, pero sobre eso haberá xa que dicir algo, senón é moi difícil volver a caixar as pezas, encaixar as pezas. Bueno, pois aquí rematamos. Moi ben, moitísimas gracias a vos, foi un verdadeiro placer. Nada.